Antes de finais deste ano, a Rúa San Martiño locerá un novo aspecto. A súa reforma avanza a bo ritmo, mudando tanto o pavimento como os servizos e iluminación. É unha intervención onde se renova todas as instalacións e se coloca o pavimento superior será de lousa de 10 centímetros con uns detalles nos bordes de chapacuña, de pedra de chapacuña, seguindo un pouco a estética, a liña que xa sigue o resto de rúas, como é a rúa. A actuación tamén afecta o segundo treito da rúa Eirado de Álvar Páez e faise con cargos fondos da área de rehabilitación integral do centro histórico. O arqueolóxico son as instalacións que xa había, que, bueno, non sei se vistes como están, oxidadas, de ferro, das que se puñan antigamente, que, bueno, iso é unha dos fins das actuacións, non é só estética que dá a vista, senón que tamén as instalacións se van millorando e, bueno, con esta renovación tamén se incide pois no aforro de auga, que xa haberá menos perdas, e se separan pluviais e fecais. Segundo o concelleiro, trátase dun paso máis na aposta do Concello de Pontevedra por recuperar a zona monumental da cidade. Dentro da política do Concello destes últimos anos de recuperación do espazo público para os cidadáns, pois, bueno, vese que con esta quedarían 10 rúas e espazos públicos por recuperar na zona monumental. Pouco a pouco imos avanzando, esta é unha máis, e esperemos que neste mandato, pois que se non están as 9, pois que falte unha como moito para acabar de recuperar a zona monumental de Pontevedra.